Estamos, chicos, chicas, tenemos 1, 2, 3, 6, 7, 8, a ver. Primeira copla. Xogo de verbas. Escoitamos porque aquí, despois, cando digamos o instituto que máis se meteu o segundo e o terceiro, no terceiro hai un empate. E do que fagan agora, podese desempatar. Por iso, deixalos centrar. Amigos, copla con xogo de verbas. O xogo de verbas é escaleiras, caídas e hospital. Caín polas escaleiras, e que menuda caída, tiven que ir ao hospital, así rematou o día. Aquí estamos todos xuntos, sen importar da idade, facendo novos amigos e mentando a amizade. É verdade, o último verso, este é un pé fordado, o último verso é sementando a amizade, como dixo Mateo. Xiana, vai. Hoxe estamos nas regueifas, cantando con liberdade, expresando as ideas, sementando a amizade. Vamos. O xurado, sempre con parcialidade, mentes a todos nosos nenos, sementando a amizade. Con parcialidade. Onte coa miña irmá, camiñando polo parque, atopei a uns colegas sementando a amizade. Oiga, Fátima, moitos empatados neste? No outro non. Elemento experimento, xa sabedes. Escríbolo aquí para que vos sea cómodo. O que o teña que levanta a man. Telo. Mateo, dalle lume. Na miña clase de física, mesturando un elemento, eu non me daba nin conta, un gran experimento. Foi un gran experimento. Onte no laboratorio collimos un elemento para así poder facer un gran experimento. Vai, Roy. Podes, Roy. Maña teño un exame, entrame o elemento, pero estou moi preocupada, non fixen o experimento. Que? Estás? Un minuto. Ella que marcha o autobús, ¿Ves? Vai falar para todos nós e damos un aplauso a Olga Alonso, concelleira de Educación do Concello de Vigo. Un aplauso para ela, por favor. Ao final, isto é moito mellor que os raps estes que fan por aí en América, moitísimo mellor, e sobre todo porque ao final é o noso idioma, que é o máis importante. Entón, moitísimas grazas a todos os colexios e institutos por participar, moitísimas, enhoraboa a todos vos por o que ben que os fixestes este ano, un nivel impresionante, Os dous que se clasificaron do grupo 1 son Adriana Mateo e Xoán Liz. Acá. Non miro para ninguén, e no grupo 2 non miro para ninguén, non vou mirar para ninguén, e no grupo 2 clasificaronse. No. No grupo 1 é Adriana Mateo e Miguel Varela.
Xoanis, física. Ai, bueno, por non puse aquí por grupos. Ti estabas, meu home, pa que marchas? Neste día 8 de marzo é o Día da Muller, é bastante importante porque las fan se querer. Ven falar que nesta noite estrelada, a garota de Ipanema. Vai? Nesta noite estrelada imos todos regueifar porque somos os amigos e o imos aproveitar. Compañero, Ari, vai. Pois, este ano é curioso, estou con unha muller. Esta noite estrelada eu seguirei regueifando un paseo pola noite co cambo andando. Vou, meu cameo, vou andando, vale? Vai, con forza. Vai. Outro día no teatro non había un telón, resultaba que era o cine e levei un sorpresón. Isto está a ser a leite, un teatro sen telón, un cine sen pantalla, mira tía, hai que festón. Cando fago a regueifar, nunca estou de baixón, porque na miña lingua, lingua do meu corazón. Agora sí, entra o papel. No medio de ti. E vai. Meteu para a segunda quenda foi o Alexandre Bóveda con 7 rapaces. E vai a entregar o roscón a concelleira Olga. Bueno, pues nada máis, Iván máis. Decimoquinto certamen, moitas grazas ás mestres e ás mestras por todo o traballo.